nun acto político celebrado no Auditorio Municipal, no que tamén interviron a responsable comarcal de Galiza Nova, Elvira Blanco, e o alcalde Adolfo Muiños. A portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón, referiuse na súa intervención a que Galicia non pode quedar no vagón de cola. Debe ser protagonista, segundo ela, no momento no que no resto do Estado se debate un cambio no actual marco constitucional. E estamos nun momento en que queiran que non, hai unha crise do réxime que está agromando en moitas formas, non? E a forma máis contundente foi todo o proceso, e sabemos que en todo momento de crise, de cambios, hai reaccións, pero tamén hai oportunidades. E non sabemos que Galiza corre o risco de quedar atrás e que Galiza se baixe dese tren das nacións e que nos sitúen no vagón das rexións. E teño moi claro que no que dependa de Feijóo, ese vai ser o epílogo para Galiza. Pero tamén teño moi claro que do que dependa do BNG imos a seguir traballando para que Galiza non se baixe do tren das nacións e avancemos en soberanía, en capacidade de decisión, en darlle un futuro mellor a nosa xente. Posteriormente, os actos trasladáronse ata o Paseo da Ribeira. Alí, como de costume, ante o busto do histórico nacionalista, realizouse unha ofrenda floral, baixo os acordes do himno galego.